Estamos hoxe aquí para decir alto e claro que estamos fartas de que nos adoten as medidas necesarias para evitar a morte de máis mulleres, que isto é un problema de Estado que debemos solucionar. Canto antes debe organizarse unha rede de atención, asistencia e protección social que lles garanta as mulleres en situación de violencia a súa seguridade e o dereito a refacer a súa vida. Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha convivencia segura e libre de violencia de xénero, que asegure unha resposta efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como seus fillos e fillas. Salientar tamén a violencia sexual, que é unha constante no día a día, mulleres que padecen maltrato, pero tamén as mozas, que cada vez máis están expostas a agresións sexuais polos seus compañeros, que consideran que polo feito de ser homes teñen máis dereitos sobre as mulleres. Sabemos que a violencia de xénero é un fenómeno complexo, xa que logo a ela han de enfrentarse persoas especializadas e han de recibir unha formación completa e rigurosa. Sabemos que existen fallos na percepción de riscos e nos informes psicosociais. Sabemos que en numerosas ocasións se revictimiza as mulleres. Polo tanto, debe ser obrigatorio poseer formación específica na materia antes de ocupar un posto no órgano xurisdicional especializado, magistrados, abogados, forenses e todos os membros dos equipos psicosociais que interveñen nos xulgados de violencia de xénero, así como as persoas que desenvolven traballo social fundamentais para atención ás vítimas. Últimamente, coñécense demasiados casos de desprotección. Cando, superando a súa angustia, as mulleres reúnen o valor para denunciar que se dite unha orden de afastamento, estes individuos saltan por riba de todas as normas legais e siguen torturando as vítimas. Ás veces consiguen o seu obxectivo, matalas. No que vai de ano, van 70 mulleres asesinadas. Temos que concienciarnos de que este é un grave problema. É un problema de Estado que nos embraga a toda a cidadanía, aos medios de comunicación tamén. E aínda non son moitas as ocasións en que a información se trata de maneira sensacionalista, minimizando a violencia das vítimas. Que interese hai en non mudar a situación? Por que vemos tantas imaxes onde os violentos se presentan como boas persoas, cando o que fan é conseguir os seus obxectivos, matar as mulleres, utilizando a forza e a opresión? Vivimos un momento tan trágico que non podemos dar ningún paso atrás para conseguir a erradicación da maior lacra social que existe, a violencia de xénero. É necesario que a loite os recursos inclúan tanto a violencia na parella ou exparella como as agresións sexuais ou acoso sexual no ámbito laboral, trata con fins de explotación sexual e laboral de mulleres e nenas e todas as violencias machistas. As manifestacións de 2016 contra as agresións sexuais crean unha nova conciencia social, demandando políticas públicas de prevención e de atención psicolóxica, social e judicial, que os medios de comunicación visibilicen as diferentes violencias machistas. O goberno sigue moi pouco implicado na loita contra a violencia de xénero, tendo unha escasa presencia, por non dicir nada, nos debates electorais por todos os partidos políticos. A valoración policial do risco de violencia sobre a muller baixou de máis de 30.000 vítimas en 2010 a 16.000 no 2015, o de negar protección policial a 2 de cada 3 mulleres, considerándolas sin ningún risco, e 80% das restantes con baixo risco de agresión. E o orzamento do Estado para a violencia de xénero en 2016 son 25,2 millóns de euros, que representa un 10% menos que en 2009. O goberno debe fortalecer o sistema de protección para que non se produza ningunha morte máis. Estamos aquí e lembramos a cada vítima mortal da violencia de xénero, mulleres con nomes e apelidos, con soños e ilusións, con vidas que foron truncadas cruelmente polas persoas coas que un día decidiron compartir a súa vida. Lembramos tamén a todos os menores, fillos e fillas de maltratadores, vítimas a súa vez desta violencia, vítimas mortas incluso
convertidas no último exercicio de vinganza contra súas nais. As mulleres que morreron non volverán, pero unemos todos os esforzos para evitar que sigan morrendo máis mulleres. Moitas gracias. Agora agardaremos un minuto de silencio. Bueno, grazas a todas e a todos por estar con nós e nada, simplemente lembrar que en novembro non teremos concentración, xa que lembramos que é o 25 de novembro, Día Internacional contra as Violencias Machistas, e participaremos na manifestación que se fará en Vigo. Nada máis, grazas.